As vellas cantigas medievais e a música tradicional confluen en Sedia La Fremosa, un disco do grupo Manseliña na que os versos dos trovadores se funden cas melodías populares, unhas idas e voltas que, quen sabe, quizáis eran moi frecuentes na Idade Media. Falamos con María Jiménez, a cantante e fidulista de Manseliña. Cantaba moi de corazón e moi fermosa estaba. En San Domingos de Bonaval resoan os versos dunha bella cantiga da lírica galaico-portuguesa. A letra escribiu un trovador chamado Lourenço hai 8 séculos. Como en moitas das cantigas, a música orixinal está perdida, polo que este grupo Manseliña decidiu interpretala coa melodía dun romance da Extremadura portuguesa. Nas partituras medievais hai moi pouca información. Non hai información do ritmo, non hai información dos instrumentos, o que aparece puramente é a melodía e a poesía. E hai moitos cancioneiros que solamente teñen a poesía. Entón, a melodía se toma prestada de outros repertorios da mesma época. No noso caso tamén tomamos prestadas melodías de repertorio tradicional galego. E así armaron o seu último disco. No mesmo San Domingos, María Jiménez contanos como a música culta e a música tradicional converxen no proxecto Sedia La Fremosa, cantigas medievais e tradicionais do noroeste da Península Ibérica, un disco da cantante Pablo Carpintero tin novio a Belén Bermejo, cantigas de Santa María e Martín Codas xunto con cancioneiros da música popular. Viaxemos ao século XIII, á corte de Afonso X o Sabio. Unha miniatura que ten os sograres aquí e os curas, hai catonsura, monses e tal, do outro lado. Pois como cantándolle melodías e el, cos seus amanuenses, claro, non el directamente, pero dirixindo o seu proxecto de recopilación de milagres que andaban por aí, poñéndolles esas músicas. Entón, eu vexo aí o xérmolo da fusión, porque, desde o meu punto de vista, os sograres veñen do repertorio tradicional, e logo temos os monses que representarían o repertorio culto. En esa corte unha asidua era María Valteria, a quen está dedicada esta cantiga de escarnio. Pouco se sabe dela, que era de Betanzos e que foi vítima do maldicer dunha dúcia de cantigas. Sería unha soldadeira? Traballa ou anda por a corte de Fernando III Santo e despois de Alfonso X. E a miña pregunta é: que fai esta muller sempre polo medio, e aparecendo en cantigas de outros xograres e trovadores que andan polo camiño? Ela algo faría ali, porque mulleres seguro que había moitas, prostitutas, cortesanas ou como lles queras chamar, seguro que había moitas, pero con nome, apelidos e repetida en tantas cantigas, como a María Valtera non hai. O grupo toma das cantigas a palabra Manseliña, que une dous diminutivos, Mansiña e Mansela, e unha das poucas referencias á voz que se conservan na Idade Media. Nas dúas cantigas que se conservan con esta palabra Manseliña falan de voz Manseliña. Podía ser outra cousa, outra actitude, pero é a voz. Entón, aí xorde a dúbida de se refire a un tipo de misión ou como se cantaba, o carácter co que se cantaba este poema en concreto, ou simplemente un tópico de beleza femenino igual que Corpo Delgado, por exemplo. Manseliña traenos Idade de Ouro da nosa lírica baixo novas perspectivas que ben pode ser tan bellas como a mesma música medieval.